Aquí está desvendo a ponte romana de Arbo. Nesta ponte houve unha batalla contra os franceses. Mirade o estado de abandono no que se topa esta auténtica maravilla que temos en Arbo. Mirade o río Deva, un río moi contaminado, polas verteduras que provocan algunhas empresas río arriba. Mirade un niño da señorita está ao carón da ponte. Mirade a fenda tan grande que ten esta ponte que afecta a súa estrutura. Como é posible que esta maravilla ten este estado? Cando se arranchará esta fenda tan grave desta ponte? Cando se limpará de broza